Dende Pontearense Común propuxemos unha moción no pleno en colaboración con persoas con diversidade, establecendo un protocolo de lecer inclusivo. Por que é isto tan significativo? Pois o tempo libre é chave nas nosas vidas, xa que pode supoñer unha oportunidade de relaxarse, gozar e aprender, un xeito de forxar personalidade, pero, lamentablemente, hai algunhas persoas que se lles obstaculiza estas experiencias. Non queremos omitir que o actual goberno deixou atrás os escasos e insuficientes avances realizados ata o momento. O lecer inclusivo é un enfoque que busca a igualdade de oportunidades para gozar do noso tempo libre. Queremos eliminar as barreiras e os prexuizos que poidan excluir as persoas con diversidade funcional, diferencias socioculturais e socioeconómicas. Ademais de ser un dereito humano fundamental, o protocolo de lecer inclusivo ten vantaxes profundas. Promove a igualdade, fomenta o desarrollo, tanto persoal como social, mellora a calidade de vida e educa en diversidade. Todos os partidos están de acordo con que esta medida sexa transversal e celebramos esta postura, mais un non se pode lembrar de Santa Bárbara cando trona. Queremos fortalecer a nosa comunidade sen deixar a ninguén atrás, fomentando a participación activa. Isto pode levarnos a un maior sentido de pertencia e de cohesión social. En resumo, o lecer inclusivo é esencial para construir unha sociedade máis xusta, igualitaria e respetuosa coa diversidade. Ti tamén podes ser parte disto.